Boas tardes de novo, estamos outro día esto máis, outro día confinados, pero bueno, entretidos con estas historias que veñen a través destes directos. A persoa que ven hoxe, para moitas e moitos de nós, creo que nos vai a trasladar emocionalmente a mellor 20 anos atrás, vivir outra vez nunha Galiza que era moi diferente e que, bueno, que moitos temos eses, non, eses sentimentos aínda alá, para algúns é a infancia, para outros non é tanto, pero que significou moito, non, ese boom que esta actriz representou e que a serie na que estivo representou tamén. Pero bueno, imos descubrir máis cousiñas sobre Isabel, sobre o que está facendo agora e sobre o que fixo despois de Mareas Vivas. Pois, a ver se por aquí está xa Isabel. Boas. Hola, que tal? Boas tardes. Que tal? Ben, un placer terte aquí nestes directos tamén. É iso, unha ilusión poder conversar contigo. Que nos contes un pouquiño, non? Que de onde ves, quen es, que estás facendo, que farás, sobre todo, non, como estás levando isto de estar confinada 24 horas na casa. Xa, como levas isto? Pois a verdade é que cando se che cae un pouco todo e os proxectos todos que tiñas entre mans foran teus persoais ou foran un pouco tamén na esperanza de poder entrevistar algunha das cousas que estabas facendo, pois quedas así un pouco, nun primeiro momento quedas un pouco en estado de shock, non? Porque nesta non nos viramos nunca, non? Falan da crise do 2008, pero isto non ten moito que ver con esta outra situación. Son o económico realmente. Entón, realmente nestes momentos a fortaleza que ti teñas mental é moi importante, non? É que teñas cousas para decirte a ti mesmo, psicolóxicamente non moita xente está preparada para unha situación destas características, estando san, xa nin che digo, se alguma coyuntura, se este virus tamén che ronda perto, non a ti ou na túa xente. Entón, claro, todo, sabes que pasa? Que todo agora parece maravilloso. Sonaba Mareas Vivas, emocionábame. Vexo fotos de outro momento, emocionome. Vexo a un compañero ou unha compañeira, emocionome. Claro, é que todo cobra outro cariz. Emocionalmente estamos moi, moi, moi fráxiles, non? Eu houve un tempo que me empezaron a chamar porque realmente estes momentos son de repente como de moitísima actividade, non? Empezaron moitos directos, chamaronme de moitas cousas tamén, creativamente tamén queres participar, o sea, de ler libros, facer algunha peza, bueno, estás integrando pouco a pouco en diferentes andanzas. O que pasa que no primeiro momento non a primeira semana, pero despois empecé a non querer falar co mundo. O sea, houve un momento que necesitaba estar pa min, como que non me saía ler un libro para ninguén, nin, pero non por egoísmo, senón por falta de... por demasiados pés na terra, non? Eu son moi fantasiosa porque teño demasiados pés na terra, porque a miña lectura de todo é ultra escáner, teño todo como moi... bueno, fago unha composición de lugar das cousas e vou moito máis alá. Entón, preciso ter un pouco a fantasía para que me rescate, non? Estes días de atrás non era ninguén de me rescatar a min co humor, non? Porque humor... son filla do humor. Meu pai era realmente un artista. Eu o único que fixen foi imitar a súa alegría. E nada, entón agora de repente estou falando contigo que ao parecer, como a moitos dos que estivemos fora, tes esa
sen querer esa forza, non? Esa forza centrípeta que te atrae hacia todo o que se fai en Galicia. Porque ti vives fora, criaste hasta aquí e vives fora, ou como é? No, eu son made in Galiza, de clima ali, pero por sorte e por desgracia acabaronme, bueno, tiven que marchar, xa hai tempo por temas de estudos, traballo, e agora, bueno, seguimos por fora traballando, pero, bueno, sen deixar de facer cousiñas pala indirecta ou directamente, pero que... Sí, creo que todos os que estamos na diáspora compartimos este sentimento de ainda estar a kilómetros... Tira. Pero tira brutalmente. O que pasa que... Por eso eu fixen Pasaporte Galego, non? Que é o proxecto no que estive embarcada durante os últimos casi 5 anos, non? Pero é que tira dunha maneira que non fai distingos de ningún tipo. Simplemente que pertenzas a Galicia. E unha vez que pasas o Padornelo, ou pasas Pedrafita, ou, en definitiva, estás noutro lugar, eso irmánate dun xeito sobrenatural. Bueno, entón, eu quería facer algo en torno a ese sentimento, non? Porque, claro, como me criei fora, como se dixen na parroquia número 18 de Santa Comba, claro, ali a vida... A miña vida de hoxe non ten nada que ver con aquela. Pero aquela reíname máis do que me reina esta. Porque nun momento como este, en concreto, agora mesmo, te daste de conta do que realmente te importa, non? A min importame o meu futuro laboral, claro. Pero importame moitísimo que pasa ca miña xente, que pasa ca miña terra, que pasa ca... con todo aquí, danme moitísimas ganas de marchar para Santa Comba, pero estámonos separando estratégicamente para que alo menos alguén non este no núcleo familiar, por se pasa calquera cousa, que alguén este ben para atender aos demais. Onde estás confinada? En plan, estou en Coruña. Na Coruña, estou na Coruña. Vale. Que din que a Coruña é rabuña. falando isto do teu proxecto, non? E é unha muller que galega, pero que naceu fora de Galiza. Sí. Estas curiosidades que ten o noso país, non? Que temos moitos galegos e galegas que non naceron na Galiza, pero son galegos e galegas, naceches en Berna. Non? Uh-huh. Claro, agora mesmo estás nun proxecto que é Pasaporte Galego, que iramos ou non, é un pouco a esencia de Isabel Blanco. Non? É un pouco claro. Mellor transmitir o que ti xa sentes, pero na voz de outra xente, non? Como é Pasaporte Galego? Como é Pasaporte Galego? Pasaporte Galego nace a partir dunha frase de meu pai que decía que o pasaporte dun galego é benvido en calquera país do mundo. Eso ti debelo entender moi ben, porque sendo fillo de xente de Santa Comba tamén, sí. Por, menos por un lado, non? Por los dous, completiño, 100%. Sí, de onde? É que ti coñeces a miña familia, aínda que non te pareza. Sí. Sí, eu son... Que te chamas Insta en galego, entende? No, pero seguro que sí, eu son un neto carpinteiro, bueno, cheiño da illa, da parroquia de Fraixeiro, que meu pai é Tanís, meus tíos son Chucho, Inés, Enrique, sí. Sí. No, por eso, pode ser! Por eso che decía, por los comentarios, por los mensajes en privado, xa falaremos de Santa Comba, máis adiante. Pero que Santa Comba? O sea, a illa! Eu coñezo te dende que son cativiño, porque eu recordome ir ali ás festas de Freixeiro, e pasar ti camiñando, e eu dicía aos meus pais, mira, é de Marías Vivas! Non me podo creer. Pero ti sabes sí. O importante que é iso na miña serie persoal, na miña vida. Sí, por iso é que cando dixen a casa, non, é que vou tamén a falar con Isabel Blanco. Que dixo Isabel Blanco? Sí, é que te mandan recordos. Eu teño un debuxo de teu pai. Que dixo? Non podo con eso. Sí. Que dixo? Mira, é moi forte. Eu leva, claro, a ver, un marcha para fora, pero que eu, a illa era como o epicentro do meu mundo, non? Entón, eu cada vez que viña de vacacións de Suiza, ia a illa de vacacións. Pero non é a illa de Arousa, que agora tamén a coñezo e me flipa, non? Pero era a illa... É unha illa terra dentro. Como? É unha illa terra dentro. É unha illa, eu penso, porque está illada, porque eu intentei... O sea, eu estou vivindo ali prácticamente sempre, excepto neste momento, porque me trasladei ao rural.
E mira ti por onde que ao final reinache eso no teu corpo, non? Na tua, no teu sentimento, non? Entón quero facer cousas ali, entón empezar esa andaina, trasladeime ali, pero claro, agora mesmo está un pouco complicado vivir ali. Bueno, saudar a todo mundo que aparece por aí, que non estou saudando, pero que agora imos darlle aí unha volta. É que me acabo de levar unha sorpresa moi grande contigo, porque o que menos esperaba era que ti foras o fillo de Tanis, de Estanislao, que irmán de Quique, irmán de Inés, a nai, a tua abuela Lola. Bueno, de verdad, que forte. Que forte, porque eran personaxes moi importantes na miña vida. Mentre eu fun pequena, despois a cada un, pois, andivemos polo mundo. Pero seguen estando aí, non? Nas túas estanterías interiores está esa xente. E teño, de teu pai tiñen un recordo, pero boísimo. Xente boísima da illa. Pero boísima non de quedar guai agora aquí, eh? Bueno, ti saberalo, porque sempre nos levamos... No. Sempre me falaron moi ben de ti, mas cando falaban na mesa, non, cando falaban dos recordos atrás, de cando eran cativos e xogaban e tal, sempre saías ti de por medio. Claro, porque viña de Suiza, no verán. Mira, que sabes que pasa? Que nos íamos po monte, entón teu tío facía casetas dos sacos do pienso, casetas no monte, entonces descubrimos ali a vida, o mundo entero estábase descubrindo ali, non? Maravilloso. Ti sabes o contraste dunha rapaza de cidade, no medio do asfalto. Tiñamos unha coyuntura moi complicada de saúde meu pai na emigración e tal. Eu criei-me entre todos aqueles matrimonios xovens sin fillos, non? Porque todo mundo emigraba sin fillos. Entón éramos unha barbaridade de galegos, unha barbaridade. Entón facíamos festas de galegos, cada mes había unha festa, íbamos bailar o baile, non? Viñan orquestas daqui, aquilo era unha maravilla. Pero claro, era unha maravilla, pero o resto do tempo era moi aburrido, non? Entón, cando eu ia a illa e tiña aquela liberdade, aquelas vacas, aqueles prados, aquela liberdade, o poder vivir, non? Respirar. Finalmente iso é o que pertenzo, sabes? Porque eu falei isto, precisamente, en Pasaporte Galego, falei cunha escritora, Neleida Piñón, que escribiu un dos libros épicos galegos por todo alto, A República dos Soños, é unha escritora brasileira, pero reina de Galicia unha barbaridade. Bueno, ela criouse en Brasil, é unha rapaza toda impoluta, sempre impecable e tal, chegou a unha aldea de carros con vacas, porque ela é maior que a min, claro, chegou a unha aldea con carros con vacas, todo enlamado, a xente que falaba, segundo ela, unha cousa moi bruta, moi gutural, que lle parecía horrendo, pero co tempo, eso foi agromando en ela, dun xeito tan poderoso que hoxe Galicia para ela, é o máis, é cando... Emocioname moito cando dixo unha frase que me quedou tan clavada. Díxome que os verdadeiros arquitectos do tempo foron os emigrantes. Porque foron construir os países de outros, esa é unha frase que eu sempre emprego, porque foron a construir os países de outros. E dicíame ela, esta é unha opinión dela, non o poño en boca miña, pero dicía, e non a intelectualidade. A intelectualidade foi vivir ben, pero os galegos, a man de obra, foi a que construiu os países. Penso que se dan a man, non? A intelectualidade das a man cos emigrantes, pero realmente a vida do emigrante non foi un chiste, non? Entón, bueno, dai veño, entón, cando ia a illa, eran ou non vai máis. Eu escondíame, cada vez que tiña, cando a xente me preguntaba, cando marchas, eu dicía, por que non me fan outra pregunta? Por que non me fan outra pregunta? Dime, non sei como estás, pero cando marchas, mal vamos, Que sorte. Sí. Pero bueno, despois de daquelo, claro, empezas a andar, eu estudié traducción e interpretación en Vigo, de aí comecei a traducir pelis para galega, pagábame moi mal, comecei a traducir cousas que o mellor outros non querían, como por exemplo A lenda do santo bebedor, de Joseph Roth, era unha película de Rutger Hauer que a mí me flipaba. Entón, pois era unha combinación de francés e galego, non? Entón, pois, francés, italiano e galego. Entón, claro, non había ninguén con esa combinación de idiomas, empecé a traducir así cousas, non? Tamén con Rosa Moledo, que a mencionaron aí, que é de Mazaricos,
Fui un compañero de piso dela e despois traballamos xuntas en Mareas Vivas, básicamente. Eu como actriz e ela como lingüista de cabeceira, de das mellores produccións que hai. Porque ¿Sabes? Tamén sou fariña. ¿Sabes como a cosa que me decían meus pais cando eu non quería, que sei, estudar inglés ou francés na escola? Decían, me tiro un mes, que Isabel, sabendo moitas linguas, mira cantas películas puido facer. Porque, Mira, tío, claro, tío, a falar varias linguas, claro, non só tiñas para interpretar, non só tiñas nin galiza, nin estado español, tamén podías abarcar máis, non? Como era interpretar por Suiza e tal, sí, e sí, abrirse sí. moitísimas máis portas. Mi non ves aprende máis lingua, meu fillo, que... Qué forte, pero que é que estou aí alucinando agora de como é a vida. A Como é a vida, vida, tío, fai ben e non mires a quen, porque todo ven de volta, é unha pasada. Eu estou moi feliz con eso, non? Porque eu creo que a integridade das persoas moitas veces mídese en que lle podas mirar a xente aos ollos a toda canta xente coñezas, non? Eu, gracias a Deus, iso podo facelo, non? Ninguén che regala nada. E realmente a vida nosa foi moi complicada, moi complicada. Entón, o que fixen foi evadirme, vivir na fantasía mentre as cousas me permitían, non? Meu pai estivo sempre moi enfermo, non? Fui paciente de hemodiálise durante 27 anos, pero sempre se disfrazaba. O sea, de repente miña nai viña de traballar e ao mellor estaba vestido de Freddie Mercury a One to Break Free co aspirador, entendes? Wow. Aí criei eu, entón a min a comedia non é nada novo, entendes? Outra cousa é conseguir manterse nunha cousa seria para funcionar no mundo estándar, sabes? Pero vamos, isto de que houvese unha festa na illa, precisamente, e todo o mundo se pusera cun discurso machirulo, non? E de repente meu pai aparecía vestido de muller, cos labios pintados, empezando a decir barbaridades, e desautorizando, non desautorizando, pero desde logo cuestionando moito o que podían opinar pois outra xente que ao mellor pois non, ao mellor non te pasaran as mesmas experiencias, non, como para tomar a vida un pouco máis a lixeira, non? E eso, pero que guai, estou moi contenta de te coñecer desta maneira. Que ojalá nos podamos ver pola illa ou por Freixeiro, por onde desexa. Non a través dunha cámara, pero... Sí. Pero, bueno, estamos falando isto, do teu proxecto que estás levando agora, non, que ten que ver moitísimo coa emigración, estes directos, hai moitísima xente que o segue, porque agora mesmo se pregunto, de onde nos estades vendo? Seguramente sí. Van a empezar a aparecer moitas cidades dispersas polo mundo e están seguindo con moito cariño isto. Certo, porque hai xente aquí que di que de Francia, bueno, non sei, é que... Aquí está saudando moita xente que algúns identificos, pero claro, outros como teñen así o nome... Sí, raro. Claro. Sí, sí, que guai, Que verde. Pero iso, non? Que significa iso? Pasaporte galego, agora mesmo, non? Que historias buscas tamén? Porque é moi, moi... Non sei se é difícil, incluso. Sabes que pasa? Mira, aquí, sinceramente, eu... Para contar historias, ás veces tamén tes que... eu tiña historias, non? Eu tiña unhas historias, o que pasa que eu tivenme que lanzar a producir eu, non? Entón, se ti coproduces con alguén, ti tes que buscar outro tipo de historias. Entón, eu dicía, eu coñecín a moita xente ao longo da miña vida como actriz ou a nivel persoal, eu coñecín a xente de todas as procedencias, coas profesións máis dispares. E dixen eu, bueno, vou facer un programa que sexa un mostreo de que hoxe xa non somos fillos de emigrantes. Hoxe somos fillos de emigrantes, pero xa non somos emigrantes. Somos cidadáns do mundo. Porque hoxe falamos idiomas, temos profesións, a xente preparouse moitísimo, os contextos tamén foron outros, non? E tal vez tamén o feito de que foramos fillos de emigrantes a desgraza dos outros foi a sorte nosa, non? Por lo menos no meu caso foi así. Entón, escollín unhas historias nun primeiro momento, algunhas quedaron polo camiño porque cando tiven a reunión coa tele era, bueno, pero iso non vende. Claro, para iso tens que estar preparado. Entón,
eu podría decir sí, sí, esto vende moitísimo. Claro, pero como sabes? Quero decir, diante dunha opinión formada de voces autorizadas, eu defendo as miñas ideas. De feito, o programa fixo, senón mágoa que se emitira algunhas veces tan tarde, porque, bueno, casi todo o tempo se emitiu moi tarde, entón iso fai que non podes ter público, non? Pero bueno, se che digo a verdade, quedou feito, estou moi contenta de telo feito, e sobre todo as historias que lixín seguramente non serían as mesmas que se agora eu vou polo mundo, porque claro, agora tiña unha historia moi bonita entre mans, claro, frustrouse, tiña que marchar para outro continente, para Sudamérica, moito me temo que nin ao longo de todo este ano será, e xa todo se debuxa de outra maneira. Non o vou aparcar de todo. Podes saber cal era? Que? Podes saber cal era ou non está permitido dicir? Mira, é unha cousa que nos fai vibrar a todos, é por unhas cores. As cores non nos son indiferentes. Entón era algo que apela a nostalgia de moitísima xente, nostalgia que aínda se incrementa máis porque nestes momentos non estamos pasando demasiado aló, desde o punto de vista dos deportes, non excepto noutras disciplinas, hai algunha na que non destacamos tanto. Entón, bueno, iría por aí, é que non... Ainda non quería. Sí, é un tema co fútbol, vale. Vale. Entonces... Me preguntan por aquí, que é o nome do programa, que o poden buscar, se están agora mesmo sen poder, sí, Pasaporte sí. Galego. Pasaporte si Galego na Galega, Pasaporte Galego, e xa aparece. Entón xa aparecen todos os programas e poden ver todos en directo. Que guai. Que bueno. Sí, a xente entra na web da Cerro TVG, non poden atoparlo ali o programa tamén. Ai, mira, Ortigueira, Ourense... Sí, pero moi, bueno, hai moitísimas cidades, que sempre cae esta pregunta, ¿no? De onde está seguindo o directo, estamos todos espallados polo mundo, ao final. Claro, non sei se por sorte, desgracia. Por iso, as historias que escollín foron, pois, as que realmente... Fixe un mostreo de xente de todas as procedencias, xente que coñecía eu, e sobre todo xente coa que eu tiña confianza, porque meterte na vida da xente, sabes, era moi difícil poder casi convivir uns días con eles, non? No caso de Tosar, que tamén, o sea, que el aceptou, foron moitas horas, entendes? O sea, foi moi generoso. Si que entraches na vida, Sí. Foi nun día a día. En plan, sí. Entrar no seu día a día, total. Sí, totalmente. Entón, foi moi bonito. Foi moi bonito pola xente. A xente merecía que se lle devolvese un pouco ese momento de mareas. O mellor agora está un pouco manido, porque efectivamente agora están repetindo pratos combinados, non? Moitísima xente di, pero por que non volve Mareas Vivas? Supoño que porque a puseron moitas veces, non? Pero xente o que bota de menos é ter un DVD ou sabe, ti sabes que non todo o mundo se manexa en redes como te manexas ti, por exemplo. Eu creo que hai que facilitar as cousas moitísimo máis, pero é posible, ¿cómo? É posible. Facilitar, non? Que nun simple clic a xente poida ver Mareas Vivas se lle apetece. Claro, sí, hay que poñer ansia. Claro, é dicir, prender a tele que houvese un botón que pusera Mareas Vivas, que tiñe muitísima xente seguiría vendo, non? Pero bueno, que realmente houve moitos momentos despois. O que pasa é que non, a audiencia daquela era moi diferente a de agora, non? A de agora repartiuse moitísimo, sobre todo por grupos de idade. Entón a xente que ve a Galega hoxendía, a Galega non é que non pode desaparecer. Entón, porque o que máis, o que menos, está facendo series para plataformas, afortunadamente. Televisión de Galicia deu unha venta aberta para unha factoría, non? Que se xenerase industria. Pero é que agora, de verdade, que o mellor non podía branguer toda a ficción que se estaba facendo e está estourando en moitísimos sitios, non? Xa Viches Hierro, e Movistar,
Sabiches que agora tamén Vaca Films está estreando tamén ai, que non me sai, bueno, lo diré. Bueno, está en Amazon Prime tamén, que acabo de facer unha colaboración agora hai pouco con Ficción Producións, a serie do Camiño de Santiago, que fai Mamen Quintas e Lulu Casal, e bueno, estánse facendo moitas cousas, pero claro, a xente, o público tradicional da galega di, onde podo ver eso? E claro, é complicado, non? É complicado, porque moita xente, eu agora tamén estaba facendo uns directos, non? Estamos facendo uns directos ás 5 da tarde, que os cambiaremos para pola noite, en breve, con un médico, non? Falando de cousas que lle afectan a xente. E claro, dime, pero por que non te podo ver na galega? Bueno, porque na galega eso non se pon, sabes? Entón, nada, aí hai un público fiel desde Mareas, aí estou pero... contigo, non? Eu lembro que o boom de Mareas Vivas era dende os cativos hasta os vellos. Ninguén se escapaba de Mareas Vivas, todo o mundo falaba de Mareas Vivas. Era, en plan, o plato de cada semana, digo eu, diría eu. Sí, sí. Sabes que pasa? É que eu, a ver, eu viña de facer a Repanocha e de repente fixe un casting. Este é unha constante na miña vida. Empezar sempre de cero, non? Estou empezando sempre de cero. Era traductora. Despois empecé como presentadora, nin idea de unha dinámica de plató. Despois, de repente, presentome a Mareas Vivas, o casting de Mareas Vivas, planchándolle a camisa a Galloso, porque fixen o casting con Galloso. O que pasa é que a Galloso despois non o autorizaron para facer o papel de Suís. Entón, despois chegou Tosar. E ali, espera, o máis... Espera. O Suís de Zas podía ser Galloso? Sí. Mima. Sí, sí, sí. Mima, é que imagina, querido. Non o deixaron facer, bueno, non dixeron, eu creo que lle dixeron que non era compatible, entón ao final pois foi Luís. E aquel foi realmente o pasaporte para moitas das persoas que estaban, moitos dos actores e actrices que estaban en Mareas, ese foi un momento de eclosión deles para iren a Madrid ou a outros lugares, non? Sone Castelo, bueno, moitos, pero tamén a eclosión deles aquí, porque ti tira de calquera dos nomes de Mareas, todo o mundo está colocado aí. Sí, todo o mundo fixo algo para algo. Méritos propios, eh? Sí, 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 totalmente. Desde os máis grandes hasta os máis pequenos, o que máis o que menos, non? Aquel momento foi un momento maravilloso, porque a toparte, comezando de cero, con xente que xa eran estandartes, Manolo Lourenzo, facía dun filósofo ali na beira do mar, pero coas redes, pero filosofía pura, sabes? É un pope do teatro. Despois, Roberto Vidal Bolaño, co que tamén puiden traballar, estaba Víctor Mosqueira, bueno, Luis Tosar, Miguel de Lira é unha institución. Mira, a mí se me dís, con quen se gustaría traballar ou con quen, bueno, che gustou traballar, digo, che, Miguel de Lira para min é unha cousa moi próxima a Dios, vale? No, no Deus, Deus sería como moi correcto, pero é Dios, nivel Dios. Escoitar a voz de Deus coa voz de Miguel de Lira sería brutal. Sería que brutal. Te chame esa voz. Pero te leva a outro terreo totalmente. Mira, eu hai momentos nos que un se sente ultra identificado co que ve en pantalla, non? Entón, nese momento eu teño que me poñer de pé. Sabes? Como se fora unha misa ou algo moi sagrado, non? Entón, pasoume hai pouco con Eros que Paraíso, non? A película que fixeron. Mira, eu vina en Cannes, no Festival de Cannes, e foi unha cousa absolutamente alucinante. Esa identificación co noso xeito de ser, cas nosas historias, pero tan ben traído, tan ben traducido a imaxes, é unha estética e é unha linguaxe de planos e unha maneira de contar, que eu digo, que nivel tan maravilloso, xa non só actoral, que os actores están impresionantes. Patricia de Lorenzo, para que non me coñecera, que xa sería un pecado non coñecela, pero Patricia de Lorenzo é unha actriz
que non sei cantas aristas, pero é un personaxe tan ben construído, o que ela fixo, tan ben construído, é tan empírico, é tan verdade, pero conseguir facer isto diante da cámara, sendo actriz habitualmente de teatro, non é nada fácil. Bueno, pois, actores pues, que me encantaría currar, pues, Patricio de Lorenzo, Miguel de Lira, Zaera, que todo mundo lle chama Zaera, pero eu coñezo como Cas, Castro. Castro foi Castro de toda a vida. Cas estivo aí pouco no Land Rover, que eu ia ir esta semana a Land Rover, pero claro, como me teño que manter un pouco a salvo para poder estar pros meus, non quisen poñer a ninguén en perigo, pero bueno, que me encantaría ter estado con él, porque él é show. Mira, cando facías unha secuencia con él, era unha verdadeira aventura, porque él, isto que a moita xente non lle gusta que cambien o guión, non cambien o texto, é realmente porque os guionistas escriben as cousas para algo, non? Pero realmente en Mareas tiñamos autorización para facelo noso, non? O sea, con xiros nosos, expresións máis nosas, da zona e tal, sempre que o cotexásemos con Rosa Moledo, e Rosa Moledo, vamos, é unha institución. Entón, ela así filtraba e decía, sí, pode ser, non, non pode ser. Casi sempre podía ser, non? Casi sempre podía ser porque nós éramos da zona. Entón, el aparte diso, ás veces poñía cousas de colleita propia que lle quedaban fenomenal, porque o petróleo era un personaxe moi agradecido, non? Entón, cando facías con ele unha secuencia, non sabías ao que te expoñías. El decíache a súa frase, para mí flipábame con el, con Miguel de Lira, flipábame porque era unha aventura, ti non sabías como, non había unha secuencia igual a outra, ninguna. Pero ti, se te sumas ao carro, eso é unha impro, case, case, sabes? Con unhas bases, como ten a xente que fai impros, non? Que teñen unhas palabras clave, ou teñen así unha idea, bueno, imagino por lo que me contaron algúns, non? E tal, iso era unha aventura absoluta. Ese é decir, eles improvisaban. Improvisaban todo, obviamente, pero sí, adornaban. Non che daban exactamente o mellor a palabra clave ao final. Falo por Castro, non? Por Zaera. Pero non importa, porque estaba vivo. Estaba moi vivo aquelo. E Mareas, como digo eu, guindou a parede. No? Eu no programa que fago con Listo Salta, digo, non, que Mareas o que nos fixo é facernos parte. Eu basicamente tomaba máis café. Desde que se emitiu Mareas, tomaba máis café. Porque todo o mundo decía, ven tomar un café. Sabes? Entón era a bomba, porque claro, ías a casa da xente tal. Entón aprendín, claro, eu viña de traducción, vale? Traducción era estar pechada durante moitísimas horas dentro da túa casa, non? Eu vivía con outras tres rapazas que tamén estudaban traducción, unha delas era Rosa Moledo, e facíamos traduccións para Songasa, para un estudo de dobraxe. Entón estábamos aí, de portas para dentro todo. Eu dicía, pero eu como estarei facendo traducción co sociable que eu son? Porque eu, claro, o meu pai era así moi aberto, a miña nai é moi reservada, pero eu era unha persona moi aberta, entón dicía eu, que fago eu aquí entre catro paredes? Este non é mundo para min, non? Entón, claro, despois con Mareas xa te abriches, o que pasa que, bueno, o problema é que coincidiu mal tamén porque morrera meu pai e tal, entón aí colisionou o mundo, non? Despois de Mareas, houve moitísimo tempo que traballei moitísimo, pero as partes así de pregóns e cousas así que me ían vindo, sobre todo ao principio, non os aceptaba porque eu estaba en guerra comigo mesma, preguntándome por que marchan os heróis teus, non continúan vivos cando outra xente, bueno, estas reflexións cun fai que non valen para decir de botóns para fora, non? É así, pero despois de Mareas, de abrirte ao mundo, non? De abrirte ao mundo, é dicir, empezas a sair do cascarón, porque eu realmente, sí, estivera en Suiza, pero realmente non estaba viaxada, non tiña tablas de ningún tipo, entendes? Entón, despois de Mareas, que te abres moito a xente e tal, despois xa foi unha voraxine brutal. Entón, estaba en Mareas, estaba en Nadas para Siempre, unha serie para Antena 3. Estaba, despois empezou a época de Avenida da América, de O Rei da Comedia, que dai saiu David Amor,
Isi, bueno, e tiñamos convidados de flipar, tiñamos a Leo Basi con 11 tartas así de grandes no plató, que non las tirou a todos ali, bueno, foi fantástico, o sea, momentos de comedia total irrepetibles. Bueno, en definitiva, que dormían nos taxis. Entón eran, foron unhas épocas brutais. E agora, se teño que dicir algún momento así algún momento bo deste confinamento foi, bueno, bo, a ver, con matices, porque cheguei a estar na casa e digo eu, ui, canta xente vive aquí? Porque pa mí que vive sete mulleres, non sei onde tantas cousas carrexei. Porque era, é roupa, é libros, é guións. Mira que fun tirando cousas. Pero é que, de repente, deime de conta agora, estes días, que non preciso tantísimas cousas. Vou ter que vender caixas e cais, vender ou colocar ou regalar, porque algunha xente xa lle regalei, carros de roupa. Quen di carros de... Bueno, moitísima xente me está mandando mensaxes de WhatsApp, porque non deben de saber que estou aquí. Entón non paran de chegarme tanto mensaxes como videochamadas, como non sei que... Non saben que estou en directo. Bueno, vale. E tal, entón, doume de conta de que me pasei moita vida correndo. Desde entón, non parei de correr, de facer moitísimas cousas. E realmente, durante os últimos 5 anos que estiven facendo o pasaporte galego, tampouco deixei de correr. O que pasa é que, claro, o producir, ti escribes, ti preproduces, ti viaxas, ti presentas, ti pechas, ti pagas o hotel, ti colles as facturas, ti vas á asesoría, ti estás en montaxe do principio ao final, ti entregas a cinta na tele, ti colocas as músicas, seleccionas as músicas, pides os dereitos, preguntas se podes utilizar ou non. En definitiva, que estás en cada milímetro, en cada subtítulo, en cada palabra, en cada imaxe dese producto que vai para a televisión. Amarás, non? Porque é como hacer túa creación é un fillo, non? Por decirlo así, pero tamén por lo que estás contando, tivo que ser unha carga moi grande, non? Que tiveches que levar. Miña nai sempre me decía, que necesidade tes de facer algo que te faga sacrificar tanto? Hai unha cousa cos proxectos ou coas iniciativas que ti tomes na túa vida. Isto é como un fillo, non? Pero non teño fillos, criei os de outros, pero meus non teño. Pero isto foi como parir. Entón, o bo de pasar empíricamente por unha experiencia así é que te formas en directo, que te estampas en directo, que te sacudes en directo e volves a poñerte en pé, erguerte, camiñar, e despois xa ninguén che pode dicir calquera cousa porque a túa opinión é unha opinión formada. E xa empezas a ser voz autorizada polo menos do que ti fixeches. Se está ben feito é teu, e se está mal feito tamén. Pero non tens a quen lle botar a culpa, pero tamén por fin tes algo teu. Porque eu tiño unha sensación de que sempre no meu traballo tiña que falar por boca de outros, non? O guión dancho e falas por boca de outro. Interpretas eses personaxes con todo o teu corazón e con todo o teu ser, e dáslle moitas cousas, regalaslle moitas cousas que son túas, pero sempre non son textos teus. E eu necesitaba, para autoafirmarme como persoa e como individuo neste planeta, necesitaba facer cousas de meu, non? Para gañar seguridade, sobre todo, non? E agora teño moitísima máis seguridade, o que pasa que agora estou intentando voar polo espacio exterior, intentar entrar en Galiza, pero ainda non estou entrando, porque estou moi missing, estou desaparecida do mainstream, como che poñe eu aí, que non... Da corrente, non? Pero eu creo que non che fai falta estar perdida, porque con só aparecer, todo o mundo xa sabe quen és, é dicir, non... É dicir, non te fai falta presentación. Eso é unha cousa moi boa que tes. É dicir, todo o mundo sabe quen é Isabel Blanco, non fai falta que ninguén te presente. Eso é unha chulada. Como se por alá. Unha chulada, ni máis ni menos. No, é unha cousa moi bonita que me pasou. É un regalo, sabes? Porque se ti te pos atrás... teño un amigo que escribiu un libro que
que decía Anxo Pérez, non? Que tamén lle fixe un pasaporte galego, un rapaz de Fisterra. Entón, el decía que se unha meiga, unha pitonisa, pa un libro, pero realmente unha meiga, ti sabes que na illa había unha cota das cartas que acertaba moi ben. Claro, eu nunca creo nestas cousas, pero despois, cando te abandonas a fantasía, venga, veña, contame cousas, non? O sea, que tamén queres que a vida te sorprenda, non? É que se detrás desa montaña se din que hai vida extraterrestre, eu quero creer, non? Entón, bueno, que me vou moito polas ramas, pero que me regalou momentos moi bos o ter feito algo como, desde a Repanocha, pasando por Marías Vivas, pasando despois por un franco 14 pesetas, que ao final foi conectar xustamente coa irmandade coa que me quero irmanar, coa que quero estar cerca, aperto, conectada, dado que despois dun franco 14 pesetas que estivemos polo mundo falando da película, convidados en festivais e demais, tamén nos institutos Cervantes dando charlas sobre a condición de sentirse sapo de outro pozo, non? Sendo emigrantes e demais. Pero claro, eu vivía nunha doble vertiente. Por un lado, como actriz, non? Pero ao mesmo tempo como filla de emigrantes. Que Carlos Iglesias tamén é fillo de emigrantes e fomos os dous da man, non? Fomos os dous da man para lá. Eu levei produción nesa peli, co pasa que o que máis me luciu foi facer de Ana, non? Ese papel foi moi, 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 moi agradecido, non? O papel de María en Marías Vivas, o papel de Ana, son mulleres que eu admiro brutalmente. E eso sí que a profesión me fixo ese regalo, foi unha oportunidade maravillosa. Estuve dando conta que, iso, levamos 40 minutos e ainda non che fixe ninguna pregunta do que mandou a xente. É moi forte. Cando normal é que aparezan as preguntas. Vamos a unha pregunta que mandaron por privado e que ten que ver moito con introducirse, non, dentro de Marías Vivas, porque algo que caracterizou, creo eu, a Marías Vivas foi que na TVG, non sei se por primeira vez, había unha producción onde os protagonistas tiñan unha variante dialectal moi marcada, moi diferenciada do que se escoitaba antes, que era un galego así moi neutro, que moi poca xente se identificaba, non? E pregúntame se a ti, non, falar con Geada e con Seseo, pois iso, che gustou ou tiñes un gusto especial por falar, non, con esas variantes dialectais tan marcadas, que estes son propias túas, claro. Claro, ti sábelo. O Seseo explosivo non era meu, pero todo demais sí, entón ti sabes o que é falar o idioma dos vellos? O idioma dos vellos que non había que falar. Porque claro, cando eu presentaba a Repanocha, cando traballo como presentadora ou así, miña aboa, pois, miña pobre, agora o mellor non tanto, non? Pero moita xente di, sí, mira que ben fala. Pero fala un idioma. Eu non lle podo falar así a xente da illa, por exemplo, en Santa Coma, non podo falar ese galego porque dirán, este tonta perdida. Xa o digo igual, pero bueno. A mí cando se me escapa un moito, un oito ou un moi, en plan, ui, que fino es. Sí. No, pero xa non conectas. Din, mira que richado, ou mira que home fixo, fillo de tanís. ¿Sabes? Sí, sí. Pero chao. Non conectas, non che van contar un segredo porque non é da familia. Sí, sí, se non lle metes geada un ditongo ui, non... No. Eres fake. Es fake total. Non te vas a saber. Sí, totalmente. No, pero este é un flipe, que ti estés facendo unha entrevista. Buah, eu flipo moitísimo. Bueno, ois, vamos a atender aquí as preguntas porque senón dabe moita rabia, non? Sí, é que mandaron un montón. Claro, non che pase ninguna. Estou lendo. Porque habrá moitas preguntas, non sei. Non sei se a podes ver. Cal foi o momento máis divertido da túa carreira profesional? Cal foi, perdón? O momento máis divertido da miña carreira profesional? Se te lembra? Preguntei yo ante a Tobriñán e dixo, por que me facedes estas preguntas? Claro. É que hai moitos, moitos momentos. Bueno, por exemplo, xa o dixen antes, traballar con Miguel de Lira era non aguantar
era morrer. Con Touriñán traballei unha vez en efectos secundarios e non podíamos, eu non podía mirar os ollos, o sea, era imposible. O sea, porque era, claro, o ataque de risa está moi ben, pero se tens 45 persoas esperando para que ti pares de rir, tampouco se trata, non? Entón, o respeto está aí, non? Entón, pero tamén che vou contar. O de máis risa, sí, pero o máis triste é que cando me secuestraron a filla eu tiña que chorar e todo o mundo partíndose o cu da risa en Mareas, capítulo 40, creo que era, e tal. Todo Dios escarallado da risa, eu chorando, e dixo, jolín, un pouco de empatía, Así que me disculpen os que me rin, se me rin algunha vez de máis, e alguén me tivo que esperar, porque a mí tamén algunha vez tamén máis fixeron pasar, non? Pero bueno, non os mesmos, a verdade. Pero así, momentos de risa e ultranza, foi unha vez en O Rei da Comedia, que eu presentaba, estaba David, Amós, estaba Isis, estaba, bueno, unha chea de xente, Bea, bueno, un montón. Entón, Leo Basi empezou a pasearse cunhas tartas polo público e empezou a decir yo veo a la gente aquí en el público y cuando yo paso, yo hago un ejercicio del culo, porque si estoy cerca, tienen el culo estrecho, y si me alejo, lo tienen suelto. Y tal. Eu morría de risa, pero claro, ¿qué pasó? Te lo juro, me salía, porque claro, cuando estamos así demasiado coloquial, salen estas cosas para reforzar, ¿no? Entón, despois, claro, el levaba as tartas e eu ríame moitísimo porque me parecía unha barbaridade que levas tantas tartas e porque tiña moitas para repartir, se alguna tócame seguro. Entón, xa estaba en tensión, ¿no? Pero el acabou estampando tartas a destos e nestos, despois, cando eu tiña que despedir para a publicidade, veo eu, ¡bum! Mira, ese día, despois, eu seguí presentando coa tarta na cara, pero todo estampada, mira, foi demais, morrer de risa, morrer. De verdade que en O Rei da Comedia foi un momento, mira que foi un programa que realmente non computa moito na miña carreira, pero foi un momento moi, ese foi un momento moi moi divertido, non? De risas todo, bueno, máis divertido foi eso, o máis, despois tamén foi moi divertido unha vez, fixamos cámaras ocultas na Repanocha, eu tiña que facer de bella, non? Entón, íamos unha furgoneta adiante, un furgón con cámaras e tal, e o cámara ia grabando, e detrás ía Tacho, vale? Sí. E Tacho ia, facía de taxista e eu ía no maleteiro. El facía de que el tiña que ir buscar a un cliente, entón, cando subía o cliente, pues contáballe que levaba a súa nai aí detrás. E tal, pero un día foi unha cousa que se liou demasiado, porque el tiña que ir buscar a un tipo que estaba espido completamente, pero con calcetíns blancos e zapatos, e tiña que salir dun portal e meterse no taxi del. Vale? E eu salvaba un cliente dentro. E o tipo tiña que subir o taxi para darlle a sorpresa ao cliente que estaba dentro, non? Bueno, entón, casualidades da vida, que donde ele estaba arrimado na beira da carretera, en Ourense, diante do Hotel Princes, diante colocouse outro coche, un 405, creo que era, un Peugeot 405. Entón, colocouse diante un coche idéntico. Entón, o tipo que ia espido con calcetins, resulta que subiu ao coche de diante, e o coche de diante viu un tío espido e abriu a porta. Entón, mira, aquilo foi grabado, foi moi gracioso de Dios, e tal, despois ao final subiuse, claro, o señor que estaba dentro do taxi con Tacho non entendía por que Tacho estaba esperando a que entraran a subida. Pero chegouse a emitir. E chegouse a emitir, mira, aquilo foi, mira, é unha pena moi grande porque, claro, os programas da Repanocha non están en internet. Non existen. Só hai un momento de alguén que colgou, que alguén se preocupou de subir, un momento que participaron aí, esa está. Pero bueno, esos momentos foron inesquecibles cando facíamos cámaras ocultas, porque aí é que non podíamos máis coas risas das situacións cómicas que se daban, que Tacho ia co cliente dentro do coche, entón, ás veces, ao mellor, estábamos nunha cidade que ele non controlaba,
Entón, nos íamos diante marcando o camiño, porque a xente subía o coche e decía, léveme, eu que sei, a Juan Flor. Decía, había un cliente que lle decía, léveme a Juan Flor, dunha das calles máis importantes de Coruña. Entón, era un gag que ele non sabía onde era Juan Flor. Non decía, ah, pois non sei esa rúa, onde está esa rúa, non é daqui. Entón, o cliente decía, pero como? Como non, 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 non. O sea, usted lléveme, por favor, a Juan Flores. Entón, Tacho decía que non, e decía, ah, xa sei, ah, non, non, esa rúa ahora cambiou, chamanlle rúa de Arsenio Iglesias. E o cliente que estaba completamente flipado, non? Entón, un día, ia con un cliente deso, o cliente estaba super mosqueado, e no medio, claro, Tacho estaba nervioso, e de repente perdiu-nos de vista nun atascazo impresionante. Entón empezou a inventar unha clave, porque tiñamos unhas claves para comunicarnos. E decía, clave visual, que non existía. Dicindo, donde coño estabes? Que desaparecestes aí, non? Ostras, foi moi divertido. Non pasaches mal ti, Non, eu a nada que podo paso ben. Totalmente. Xa me encargo eu, entendes? Mato por unha risa, oiches. Mato por unha risa, verdad que sí. Mas nada, que tamén outra preguntinha por aquí. Sí. Se despois de pasaporte galego, prefires diante ou detrás da cámara? Pois, sabes que pasa? Mira, eu amo estar diante da cámara como actriz, non? Pero despois de estar detrás, amo a creación. Entón, vai me ser moi difícil renunciar a estar só diante. E realmente, pois pivotarás a medida que os proxectos che vayan surdindo, non? Pero, outro día, Julio Otero facía unha entrevista a Concha Velasco. E Concha Velasco, que xa ten esa idade na que se pode decir o que aún lle veña da gana, como lle saia da gana, como decía Miguel de Lira, decía, yo ya solo quiero hacer protagonistas, decía ela, non? Home, a verdade é que di unha verdade como un puño, non? Porque é verdade, o sea, un xa non quere, eu hai pouco, hai uns anos, non? Estaba facendo unha serie e non estaba sentindome realizada con ese papel, era un papel que denostaba moitísimo, que deixaba a muller en moi mal lugar. Eu dicía, non me compensa levantarme na illa ás 4 da mañán para chegar a plató ás 6 menos 10, maquillarme, pasar todo o día en plató e así todo o ano para non facer algo que lle sexa útil a alguén que o estea vendo. Eu aquilo vía que non era regalarlle nada a xente, nada bonito. Entón, aí é cando ti dis, bueno, pois toca outra vez empezar de cero, non? Comezar de cero, reinventarte, di, e que fago? Que fago? Porque claro, o sea, era traductora, xa non, era presentadora, xa tampouco, porque empecéi como actriz e ti, e somos moi dados a etiquetar nesta sociedade. Entón, como que de repente, isto non é Estados Unidos, vale? Entón, a mentalidade tampouco é de Estados Unidos. Entón, non podes facer de todo, porque basicamente, si podes facer de todo, pero tens que, ou tens amigos millonetis, ou senón tens que intentar saber como abordar os proxectos, que iso é outra cousa tamén que se ten que aprender. Entón, de repente, empezas de novo de cero como productora. Entón, dixía, guau, tío, o sea, a min encántame todo, pero agora, desde que sei o que é, agora que mordín ese veneno, agora seguramente que detrás da cámara farei cousas, pero cousas, eu só podo estar en cousas das que saiba falar e das que controle. Se non é mellor non meterse. Porque eu en pasaporte galego non sabía como facelo, pero si tiña unha historia que contar. Tiña un xeito de que contar. E nacíame contar, non? O sea, un ten que facer aquilo que saba, como din na nosa terra, que saba facer. Mandándote unha pregunta que creo que ti saberás por onde vai. Eu vou xa poñer. Ao mellor, non sabes nin de que vai a ir, pero cando volverás a subirte a un tellado para ter cobertura no móvil? Non sei, non vou a decir que na mandou. Non dis que na mandou. Eso foi, mira, é que eso foi en Casa Manola.
A ver, é que, sabes que pasa? Mira, despois de moito tempo, cando xa diste, bueno, a vida non sorprende todo o que a un lle gustaría, non? Entón, sempre agradecín esos momentos nos que a vida me sacou dese momento no que eu pensaba que todo estaba escrito, pero de repente sorpréndete. Entón, sorprendeu un día unha chamada de Reixa para facer unha serie que se chama Casa Manola, que facía dunha hiperpijísima que eu disfrutei tanto. E decíasme que momentos divertidos. Bueno, ese foi o máis. Eu facía dunha hiperpija que non entendía a xente rupestre, chamaba ela o personaxe, non? non entendía a xente da aldea. Entón, aquel contraste a mí prestoume tantísimo. E, entón, nun dos capítulos, tiña que buscar cobertura no tellado. Aquelo foi total. Mira, aquela serie foi... Maltrataron moitísimo. Ainda teñen moitos capítulos sin emitir. Tiñemos moita audiencia. Moita da que din agora que... Tivo moita audiencia, pois non tivo máis ainda daquela. Pero non sei, empezaron a bailar moito. A historia é que se ti fidelizas e ti acostumas a xente que Insta en galego está a todas esas horas, nunha hora concreta, todos os días, a xente, pois, acaba vindo, entrando ou saindo, porque, claro, nesta hora tamén hai moitos outros directos, pero, bueno, que a xente acabas fidelizando. Pero Casa Manola tivo esa mala sorte. E eu fun super fan de Javi Camino, que era o director, era super fan daqueles guións, de Xeche Carmona, bueno, un montón de xente, e sobre todo de cada un dos compañeros que estiveron nesa serie, que era, bueno, un flipe total. O sea, era, de verdade, eso era traballar disfrutando moitísimo. Despois, cara, ao final, pois xa a cousa mudou bastante e tal, pero as primeiras dúas, tres temporadas foi unha maravilla. E dábanse esas cousas. Como estar cunha ovella, dormir cunha ovella, bueno, cousas así moi moi limítrofes, sabes? De humores a nivel dios. Bueno, ¿dónde se emitía? Emitíase en Televisión de Galicia. Espero que a repitan agora, o sea, que repitan non, que por lo menos poñan os capítulos novos, que sae unha amiga miña, compañeira habitual de andanzas teatrais, Isabela Hermida, que é un amor co que me entendo moitísimo. Estivemos 5 ou 6 anos facendo teatro xuntas e volveremos, claro. Ela fai aí un papel tamén fantástico dunha pitonisa, unha meiga destas maravillosas. Pero bueno, que aínda non se emitiu, a ver se a poden poñer. Pois sí. Pareceche, sabes que non sei se seguiches algúns directos que estive facendo, pero hai un problema con Instagram que levamos unha hora falando. Xa. Estaba pasando, é que me botaron moitísima bronca porque, claro, dixerme, home, está moi ben que pases o tempo porque con outras persoas estuvemos, con Kiko da Silva acabamos ás 12:15 da noite. Normal. claro, pero é que todo o que decía gustaba, é dicir, como, claro, por favor, cuéntame mal, ¿no? Era como para... Así que se che parece que podemos facer para despois rematar, que non nos corte Instagram, apagamos o directo, porque se vai cortar xa, e volvemos a iniciar e volvemos a comenzar un ratiño máis. Ah, vale. Entón, agora colgamos. Sí, ahora, a xente que nos está seguindo, pois volveremos a conectar outra vez no directo. Boas tardes de novo, estamos outro día esto máis, outro día confinados, pero bueno, entretidos con estas historias que veñen a través destes directos. A persoa que ven hoxe, para moitas e moitos de nós, creo que nos vai a trasladar emocionalmente a mellor 20 anos atrás, vivir outra vez nunha Galiza que era moi diferente, e que, bueno, que moitos temos eses sentimentos aínda alá, para algúns a infancia, para outros non é tanto, pero que significou moitísimo, non, ese boom que esta actriz representou, e que a serie na que estivo representou tamén. Pero bueno, imos a descubrir máis cousiñas sobre Isabel, sobre o que está facendo agora e sobre o que fixo despois de Mareas Vivas. Pois, a ver se por aquí está xa Isabel.
Boas. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal? Ben, un placer terte aquí nestes directos tamén. É iso, unha ilusión poder conversar contigo. Que nos contes un pouquiño, non? Que de onde ves, quen es, que estás facendo, que farás, sobre todo, non, como estás levando isto de estar confinada 24 horas na casa. Como levas isto? Pois a verdade é que cando se che cae un pouco todo e os proxectos todos que tiñas entre mans foran teus persoais ou foran un pouco tamén na esperanza de poder entrevistar algunha das cousas que estabas facendo, pois quedas así un pouco... Nun primeiro momento quedas un pouco en estado de shock, non? Porque nesta non nos viramos nunca, non? Falan da crise do 2008, pero isto non ten moito que ver con esta outra situación, sono económico realmente. Entón, realmente nestes momentos a fortaleza que ti teñas mental é moi importante, non? Que teñas cousas para decirte a ti mesmo, psicolóxicamente non moita xente está preparada para unha situación destas características, estando san, xa nin che digo, se alguma coyuntura, se este virus tamén che ronda perto, non a ti ou na túa xente. Entón, claro, todo, sabes que pase? Que todo agora parece maravilloso. Sonaba Mareas Vivas, emocionábame. Vexo fotos de outro momento, emocionome. Vexo a un compañero ou unha compañeira, emocionome. Claro, é que todo cobra outro cariz, emocionalmente estamos moi, moi, moi fráxiles, non? Eu houve un tempo que me empezaron a chamar, porque realmente estes momentos son de repente como de moitísima actividade, non? Empezaron moitos directos, chamaronme de moitas cousas tamén, creativamente tamén queres participar, o sea, de ler libros, facer alguna peza, bueno, estás integrando pouco a pouco en diferentes andanzas. O que pasa que no primeiro momento non a primeira semana, pero despois empecé a non querer falar co mundo. O sea, houve un momento que necesitaba estar pa min, como que non me saía ler un libro para ninguén, nin, pero non por egoísmo, senón por falta de... por demasiados pés na terra, non? Eu son moi fantasiosa porque teño demasiados pés na terra, porque a miña lectura de todo é ultra escáner, teño todo como moi... Bueno, fago unha composición de lugar das cousas e vou moito máis alá. Entón, preciso ter un pouco a fantasía para que me rescate, non? Estes días de atrás non era ninguén de me rescatar a min co humor, non? Porque humor... Son filla do humor. Meu pai era realmente un artista. Eu o único que fixen foi imitar a súa alegría. Nada, entón agora de repente estou falando contigo que ao parecer, como a moitos dos que estivemos fora, tes esa... sen querer esa forza, non? Esa forza centrípeta que te atrae hacia todo o que se fai en Galicia. Porque ti vives fora, criaste hasta aquí e vives fora, ou como é? No, eu son made in Galiza, e criei malí, pero por sorte e por desgracia acabaronme, bueno, tiven que marchar, xa hai tempo por temas de estudos, traballo, e agora, bueno, seguimos por fora traballando, pero, bueno, sen deixar de facer cousiñas palá indirecta ou directamente, pero que... Sí, creo que todos os que estamos na diáspora compartimos este sentimento de sí, ainda estar a kilómetros. Tira. Sí, pero tira brutalmente. O que pasa que, por eso eu fixe en Pasaporte Galego, non? Que é o proxecto no que estive embarcada durante os últimos casi 5 anos. Non? Pero é que tira dunha maneira que non fai distingos de ningún tipo, simplemente que pertenzas a Galicia. E unha vez que pasas o Padornel ou pasas Pedrafita ou, en definitiva, estás noutro lugar, eso irmánate dun xeito sobrenatural. Bueno, entón, eu quería facer algo en torno a ese sentimento, non? Porque, claro, como me criei fora, como se dixen na parroquia número 18 de Santa Comba, claro, ali a vida
a miña vida de hoxe non ten nada que ver con aquela, pero aquela reíname máis do que me reina esta, porque nun momento como este, en concreto, agora mesmo, te daste de conta do que realmente te importa, non? A min importame o meu futuro laboral, claro, pero importame moitísimo que pasa ca miña xente, que pasa ca miña terra, que pasa ca... con todo que danme moitísimas ganas de marchar para Santa Comba, pero estamos nos separando estratégicamente para que alo menos alguén non este no núcleo familiar, por se pasa calquera cousa, que alguén este ben para atender aos demais. Onde estás confinada? En plan, estou en Coruña. A Coruña, estou na Coruña. Vale. Que din que a Coruña é rabuña. falando isto do teu proxecto, ¿no? Ti és unha muller que galega, pero que naceu fora de Galiza. Sí. Estas curiosidades que ten o noso país, non? Que temos moitos galegos e galegas que non naceron na Galiza, pero son galegos e galegas, naceches en Berna, non? Uh-huh. Claro, agora mesmo estás nun proxecto que é Pasaporte Galego, que iramos ou non, é un pouco a esencia de Isabel Blanco, non? É un pouco claro. Transmitir o que ti xa sentes, pero na voz de outra xente, non? Como é Pasaporte Galego? Como é Pasaporte Galego? Pasaporte Galego nace a partir dunha frase de meu pai, que decía que o pasaporte dun galego é benvido en calquera país do mundo. Eso ti debelo entender moi ben, porque sendo fillo de xente de Santa Comba tamén, sí. Por, menos por un lado, non? Por los dos, completiño, 100%. Sí, de onde? É que ti coñeces a miña familia, ainda que non te parezca. Sí. Sí, eu son... Que te chamas Insta en galego, entende? No, pero seguro que sí, eu son son un neto carpinteiro, bueno, cheiño da illa, da parroquia de Fraixeiro, que meu pai é tanís, meus tíos son Chucho, Inés, Enrique, sí, sí. Sí, sí. No, por eso, pode ser! Por eso che decía, por los comentarios, por los mensajes en privado, xa falaremos de Santa Comba, máis adiante. Pero que Santa sí, Comba, sí. O sea, a illa! Eu coñezote dende que son cativiño, porque eu recordome ir ali ás festas de Freixeiro e pasar ti camiñando e eu dicía aos meus pais, mira, é de Marías Vivas, é de Marías Vivas. Non me podo creer. Pero ti sabes sí. O importante que é iso na miña, na miña serie personal, na miña vida. Sí, sí, por iso é que cando dixen a casa, non, é que vou tamén a falar con Isabel Blanco. Que dixo Isabel Blanco? Sí, que te mandan recordos. Eu teño un debuxo de teu pai. Que dís? Non podo con eso. Sí, sí, sí. Que dís? Mira, é moi forte. Eu leva, claro, a ver, un marcha para fora, pero que eu, a illa era como o epicentro do meu mundo, non? Entón, eu cada vez que viña de vacacións de Suiza, ia a illa de vacacións. Pero non é a illa de Arousa, que agora tamén a coñezo e me flipa, non? Pero era a illa... É unha illa terra dentro. Como? É unha illa terra dentro. É unha illa, eu penso, porque está illada, porque eu intentei... O sea, eu estou vivindo ali prácticamente sempre, excepto neste momento, porque me trasladei ao rural. Uh-huh. E mira ti por onde que ao final reinache eso no teu corpo, non? No teu sentimento, non? Entón quero facer cousas ali, entón empezar esa andaina, trasladeime ali, pero claro, agora mesmo está un pouco complicado vivir ali. Uh-huh. Bueno, saudar a todo mundo que aparece por aí, que non estou saudando, pero que agora imos darlle aí unha volta. É que me acabo de levar unha sorpresa moi grande contigo, porque o que menos esperaba era que ti foras o fillo de Tanis, de Estanislao, que irmán de Quique, irmán de Inés, a nai, a tua abuela Lola. Bueno, de verdad, que forte. Que forte, porque eran personaxes moi importantes na miña vida. Mentre eu fun pequena, despois a cada un, pois, andivemos polo mundo. Pero seguen estando aí, non? Nas túas estanterías interiores. Está esa xente. De teu pai tiñen un recordo, pero boísima. Xente boísima da illa. Pero boísima non de quedar guai agora aquí, eh? Bueno, ti sabralo, porque sempre nos levamos... No, guai. Sempre me falaron moi ben de ti, eh? Mas cando falaban na mesa, non? Cando falaban dos recordos atrás, de cando eran cativos, xogaban e tal, sempre saías ti de por medio. Claro, porque viña de Suiza, no verán... Mira, que sabes que pasa? Que... Nos íamos po monte, entón teu tío facía casetas dos sacos do pienso.
casi atrás no monte. Entonces descubrimos alí a vida, o mundo entero estábase descubrindo alí, ¿no? Maravilloso. Ti sabes o contraste dunha rapaza de cidade, no medio do asfalto. Tiñamos unha coyuntura moi complicada de saúde meu pai na emigración e tal. Eu crieime entre todos aqueles matrimonios xovens sin fillos, non? Porque todo mundo emigraba sin fillos. Entón éramos unha barbaridade de galegos, unha barbaridade. Entón facíamos festas de galegos, cada mes había unha festa, íbamos bailar o baile, non? Viñan orquestas de aquí, aquilo era unha maravilla. Pero claro, era unha maravilla, pero o resto do tempo era moi aburrido, non? Entón, cando eu ia a illa e tiña aquela liberdade, aquelas vacas, aqueles prados, aquela liberdade, o poder vivir, non? Respirar. Finalmente iso é o que pertenzo, sabes? Porque eu falei isto, precisamente, en Pasaporte Galego, falei cunha escritora, Neleida Piñón, que escribiu un dos libros épicos galegos por todo alto, A República dos Soños, é unha escritora brasileira, pero reina de Galicia unha barbaridade. Bueno, ela criouse en Brasil, é unha rapaza toda impoluta, sempre impecable e tal, chegou a unha aldea de carros con vacas, porque ela é maior que a min, claro, chegou a unha aldea con carros con vacas, todo enlamado, a xente que falaba, segundo ela, unha cousa moi bruta, moi gutural, que lle parecía horrendo, pero co tempo, eso foi agromando en ela, dun xeito tan poderoso que hoxe Galicia para ela, é o máis, é cando... Emocioname moito cando dixo unha frase que me quedou tan clavada. Díxome que os verdadeiros arquitectos do tempo foron os emigrantes. Porque foron construir os países de outros, esa é unha frase que eu sempre emprego, porque foron a construir os países de outros. E dicíame ela, esta é unha opinión dela, non o poño en boca miña, pero dicía, e non a intelectualidade. A intelectualidade foi vivir ben, pero os galegos, a man de obra, foi a que construiu os países. Penso que se dan a man, non? A intelectualidade das a man cos emigrantes, pero realmente a vida do emigrante non foi un chiste, non? Entón, bueno, dai veño, entón, cando ia a illa, eran ou non vai máis. Eu escondíame, cada vez que tiña, cando a xente me preguntaba, cando marchas, eu dicía, por que non me fan outra pregunta? Por que non me fan outra pregunta? Dime, non sei como estás, pero cando marchas, mal vamos, Que sorte. Sí. Pero bueno, despois daquilo, claro, empezas a andar, eu estudié traducción e interpretación en Vigo, de aí comecei a traducir pelis para galega, pagábame moi mal, comecei a traducir cousas que o mellor outros non querían, como por exemplo A lenda do santo bebedor, de Joseph Roth, era unha película de Rutger Hauer que a mí me flipaba. Entón, pois era unha combinación de francés e galego, non? Entón, pois, francés, italiano e galego. Entón, claro, non había ninguén con esa combinación de idiomas, empecé a traducir así cousas, non? Tamén con Rosa Moledo, que me entraron aí, que é de Mazaricos, fun compañera de piso dela e despois traballamos xuntas en Mareas Vivas, basicamente, eu como actriz e ela como lingüista de cabeceira, das mellores produccións que hai, porque tamén o Fariña. Sabes como a cousa que me dicían meus pais cando eu non quería, que sei, estudar inglés ou francés na escola? Dicían, me tiro un mes que Isabel, sabendo moitas linguas, mira cantas películas puido facer. Porque, iba a falar varias linguas, claro, non só tiñas para interpretar, non só tiñas nin Galiza, nin o Estado Español, tamén podías abarcar máis, non? Como era interpretar por Suiza e tal. Sí, e abrirse moitísimas máis portas. Mi non ves aprende máis lingua o meu fillo que... Que forte! Pero é que estou aí alucinando agora como é a vida. A vida, tío. Fai ben e non mires a quen. Porque todo ven de volta. É unha pasada. Eu estou moi feliz con eso, non? Porque eu creo que a integridade das persoas moitas veces mídese en que lle podas mirar a xente aos ollos a toda canta xente coñezas, non? Eu, gracias a Deus, iso podo facelo, non? Ninguén che regala nada. E realmente a vida nosa foi moi complicada. Entón, o que fixen foi evadirme, vivir na fantasía mentre as cousas me permitían, non?
Meu pai estivo sempre moi enfermo, non? Fui paciente de hemodiálise durante 27 anos, pero sempre se disfrazaba. O sea, de repente miña nai viña de traballar e ao mellor estaba vestido de Freddie Mercury, a One Super Freak co aspirador, entendes? Wow. Aí criei eu, entón a miña a comedia non é nada novo, entendes? Outra cousa é conseguir manterse nunha cousa seria para funcionar no mundo estándar, sabes? Pero vamos, isto de que houvese unha festa na illa, precisamente, e todo o mundo se pusera cun discurso machirulo, non? E de repente meu pai aparecía vestido de muller, cos labios pintados, empezando a decir barbaridades, desautorizando, non desautorizando, pero desde logo cuestionando moito o que podían opinar pois outra xente que ao mellor pois non, ao mellor non te pasaran as mesmas experiencias, non, como para tomar a vida un pouco máis a lixeira, non? E eso, pero que guai, estou moi contenta de te coñecer desta maneira, que foi. Ojalá nos poidamos ver pola illa ou por Freixeiro, por onde desexa. Non a través dunha cámara, pero... Sí. Pero, bueno, estamos falando isto do teu proxecto que estás levando agora, non? Que ten que ver moitísimo coa emigración. Estos directos, hai moitísima xente que o segue, porque agora xa mesmo se pregunto, de onde nos estades vendo? Seguramente sí. Van a empezar a aparecer moitas cidades dispersas polo mundo e están seguindo con moito sí, cariño. Sí. Certo, porque hai xente aquí que di que de Francia, bueno, non sei, é que... Aquí está saudando moita xente que algúns identifico, pero claro, outros como teñen así o nome. Sí, raro. Sí, sí, que guai, Que pero iso, non? Que significa iso? Pasaporte galego agora mesmo, non? Que historias buscas tamén? Porque é moi, moi... Non sei, mira, se é difícil, incluso. Sabes que pasa? Mira, aquí, sinceramente, eu... Para contar historias, ás veces tamén tes que... eu tiña historias, non? Eu tiña unhas historias, o que pasa que eu tivenme que lanzar a producir eu, non? Entón, se ti coproduces con alguén, ti tes que buscar outro tipo de historias. Entón, eu dicía, eu coñecín a moita xente ao longo da miña vida como actriz ou a nivel persoal, eu coñecín a xente de todas as procedencias, coas profesións máis dispares. E dixen eu, bueno, vou facer un programa que sexa un mostreo de que hoxe xa non somos fillos de emigrantes. Hoxe somos fillos de emigrantes, pero xa non somos emigrantes. Somos cidadáns do mundo, porque hoxe falamos idiomas, temos profesións, a xente preparouse moitísimo, os contextos tamén foron outros, non? E tal vez tamén o feito de que foramos fillos de emigrantes, a desgraza dos outros, foi a sorte nosa, non? Por lo menos no meu caso foi así. Entón, escollín unhas historias. Nun primeiro momento, algunhas quedaron polo camiño porque cando tiven a reunión coa tele, era, bueno, pero iso non vende. Claro, para iso tens que estar preparado. Entón, eu podría dicir, sí, sí, isto vende moitísimo. Claro, pero como o sabes? Quero dicir, diante dunha opinión formada de voces autorizadas, eu defendo as miñas ideas, de feito o programa fixo, senón mágoa que se emitira algunhas veces tan tarde, porque, bueno, casi todo o tempo se emitiu moi tarde, entón iso fai que non podes ter público, non? Pero bueno, se che digo a verdade, quedou feito, estou moi contenta de telo feito, e sobre todo as historias que lixín seguramente non serían as mesmas que se agora eu vou polo mundo, porque claro, agora tiña unha historia moi bonita entre mans, claro, frustrouse, tiña que marchar para outro continente, para Sudamérica, moito me temo que nin ao longo de todo este ano será, e xa todo se debuxa de outra maneira. Non o vou aparcar de todo. Podes saber cal era? Que? Podes saber cal era ou non está permitido dicir... Mira, é unha cousa que nos fai vibrar a todos, é por unhas cores. As cores non nos son indiferentes. Vale. Entón era algo que apela a nostalgia de moitísima xente, nostalgia que aínda se incrementa máis porque nestes momentos non nos estamos pasando demasiado aló, desde o punto de vista dos deportes, non
excepto noutras disciplinas, hai algunha na que non destacamos tanto. Entón, bueno, iría por aí, que non... Ainda non quería. Sí, é un tema co fútbol, vale. Vale. Entón... Me preguntan por aquí, que é o nome do programa, que o poden buscar, se están agora mesmo sen poder, sí, Pasaporte sí. Galego. Pasaporte si Galego na Galega, Pasaporte Galego, e xa aparece. Entón, xa aparecen todos os programas e poden ver todos en directo. Que guai. Que bueno. Sí, a xente entra na web do da CerroTVG, no poden atoparlo ali o programa tamén. Ai, mira, Ortigueira, Ourense... Sí, pero moi, bueno, hai moitísimas cidades, que sempre cae esta pregunta, ¿no? De onde está seguindo o directo, estamos todos espallados polo mundo, ao final. Claro, non sei se por sorte, desgracia. Por iso, as historias que escollín foron, pois, as que realmente... Fixe un mostreo de xente de todas as procedencias, xente que coñecía eu, e sobre todo xente coa que eu tiña confianza, porque meterte na vida da xente, sabes, era moi difícil poder casi convivir uns días con eles, non? No caso de Tosar, que tamén, o sea, que el aceptou, foron moitas horas, entendes? O sea, foi moi generoso. Si que entraches na vida, Sí. Foi nun día a día. En plan, sí. Entrar no seu día a día, total. Sí, totalmente. Entón, foi moi bonito. Foi moi bonito pola xente. A xente merecía que se lle devolvese un pouco ese momento de mareas. O mellor agora está un pouco manido, porque efectivamente agora están repetindo pratos combinados, non? Moitísima xente di, pero por que non volve Mareas Vivas? Supoño que porque a puseron moitas veces, non? Pero xente o que bota de menos é ter un DVD ou sabe, ti sabes que non todo o mundo se manexa en redes como te manexas ti, por exemplo. Eu creo que hai que facilitar as cousas moitísimo máis, pero é posible, ¿cómo? É posible. Facilitar, non? Que nun simple clic a xente poida ver Mareas Vivas se lle apetece. Claro, sí, hai que poñer ansia. Claro, é dicir, prender a tele que houvese un botón que pusera Mareas Vivas, que tiñes moitísima xente, seguiría vendo, non? Pero bueno, que realmente houve moitos momentos despois. O que pasa é que non, a audiencia daquela era moi diferente a de agora, non? A de agora repartiuse moitísimo, sobre todo por grupos de idade, entón a xente que ve a Galega hoxendía, a Galega non, é que non pode desaparecer. Entón, porque o que máis, o que menos, está facendo series para plataformas, afortunadamente. Televisión de Galicia deu unha venta aberta para unha factoría, non? Que se xenerase industria. Pero é que agora, de verdade, que o mellor non podía branguer toda a ficción que se estaba facendo e está estourando en moitísimos sitios, non? Xaviches Hierro, e Movistar, sabiches que agora tamén Vaca Films está estreando tamén está en Amazon Prime tamén, que acabo de facer unha colaboración agora hai pouco con Ficción Producións, a serie do Camiño de Santiago, que fai Mamen Quintas e Lulu Casal, e bueno, estánse facendo moitas cousas, pero claro, a xente, o público tradicional da Galega di, onde podo ver eso? E claro, é complicado, non? É complicado, porque moita xente, eu agora tamén estaba facendo uns directos, non? Estamos facendo uns directos ás 5 da tarde, que os cambiaremos para pola noite, en breve, con un médico, non? Falando de cousas que lle afectan a xente. E claro, dime, pero por que non te podo ver na Galega? Bueno, porque na Galega eso non se pon, sabes? Entón, nada, aí hai un público fiel desde Mareas, aí estou pero... contigo, non? Eu lembro que o boom de Mareas Vivas era de dos cativos hasta os vellos. Ninguén se escapaba de Mareas Vivas, todo o mundo falaba de Mareas Vivas. Era, en plan, o plato de cada semana, diría eu. Sí, sí. Sabes que pasa? É que eu, a ver, eu viña de facer a Repanocha e de repente fixo un casting. Este é unha constante na miña vida. Empezar sempre de cero, non? Estou empezando sempre de cero. Era traductora. Despois empecé como presentadora, nin idea de unha dinámica de plató. Despois, de repente, preséntome a Mareas Vivas,
o casting de Mareas Vivas planchándolle a camisa a Galloso, porque fixen o casting con Galloso. O que pasa é que a Galloso despois non autorizaron para facer o papel de Suiz, entón despois chegou Tosar. E ali, espera, o máis... Espera. O Suiz de Zas ibas, podía ser Galloso? Sí. Mima. Sí, sí, sí. Mira, é que imagina, querido. Non o deixaron facer, bueno, non dixeron, eu creo que lle dixeron que non era compatible, entón ao final pois foi Luis. E aquel foi realmente o pasaporte para moitas das persoas que estaban, moitos dos actores e actrices que estaban en Mareas, ese foi un momento de eclosión deles para iren a Madrid ou a outros lugares, non? Sone Castelo, bueno, moitos, pero tamén a eclosión deles aquí, porque ti tira de calquera dos nomes de Mareas, todo o mundo está colocado aí. Sí, todo o mundo fixo algo para algo. Méritos propios, eh? Sí, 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 totalmente. Desde os máis grandes hasta os máis pequenos, o que máis o que menos, non? Aquel momento foi un momento maravilloso, porque a toparte, comezando de cero, con xente que xa eran estandartes, Manolo Lourenzo, facía dun filósofo ali na beira do mar, pero coas redes, pero filosofía pura, sabes? É un pope do teatro. Despois, Roberto Vidal Bolaño, co que tamén puiden traballar, estaba Víctor Mosqueira, bueno, Luis Tosar, Miguel de Lira é unha institución. Mira, a mí se me dís, con quen che gustaría traballar ou con quen, bueno, che gustou traballar, digoche, Miguel de Lira para min é unha cousa moi próxima a Dios, vale? No Deus, Deus sería como moi correcto, pero é Dios, nivel Dios. Escoitar a voz de Deus coa voz de Miguel de Lira sería brutal. Sería brutal. Que te chame esa voz. Pero te leva a outro terreo totalmente. Mira, eu hai momentos nos que un se sente ultra identificado co que ve en pantalla, non? Entón, nese momento eu teño que me poñer de pé. Sabes, como se fora unha misa ou algo moi sagrado, non? Entón, pasoume aí pouco con Eros que Paraíso, non? A película que fixeron. Mira, eu vina en Cannes, no Festival de Cannes, e foi unha cousa absolutamente alucinante. Esa identificación co noso xeito de ser, cas nosas historias, pero tan ben traído, tan ben traducido a imaxes, é unha estética e é unha linguaxe de planos e unha maneira de contar, que eu digo, que nivel tan maravilloso, xa non só actoral, que os actores están impresionantes. Patricia de Lorenzo, para que non me coñecera, que xa sería un pecado non coñecela, pero Patricia de Lorenzo é unha actriz que non sei cantas aristas, pero é un personaxe tan ben construído, o que ela fixo, tan ben construído, é tan empírico, é tan verdade, pero conseguir facer isto diante da cámara, sendo actriz habitualmente de teatro, non é nada fácil. Bueno, pois, actores que me encantaría currar, pois, Patricia de Lorenzo, Miguel de Lira, Zaera, que todo mundo lle chama Zaera, pero eu coñezo como Castro. Castro foi Castro de toda a vida. Cas estivo aí pouco no Land Rover, que eu ia ir esta semana a Land Rover, pero claro, como me teño que manter un pouco a salvo para poder estar pros meus, non quixen poñer a ninguén en perigo, pero bueno, que me encantaría ter estado con él, porque él é show. Mira, cando facías unha secuencia con él, era unha verdadeira aventura, porque él, isto que a moita xente non lle gusta que cambien o guión, non cambien o texto, é realmente porque os guionistas escriben as cousas para algo, non? Pero realmente en Mareas tiñamos autorización para facelo noso, non? O sea, con xiros nosos, expresións máis nosas, da zona e tal, sempre que o cotexásemos con Rosa Moledo, e Rosa Moledo é unha institución. Entón, ela así filtraba e decía, sí, pode ser, non pode ser. Casi sempre podía ser, non? Casi sempre podía ser porque nós éramos da zona. Entón, el aparte diso, ás veces poñía cousas de colleita propia que lle quedaban fenomenal, porque o Petróleo era un personaxe moi agradecido, non?
cando facías con ele unha secuencia, non sabías ao que te expoñías. El decíache a súa frase, para mí flipábame con el, con Miguel de Lira, flipábame porque era unha aventura, ti non sabías como, non había unha secuencia igual a outra, ninguna. Pero ti, se te sumas ao carro, iso é unha impro, case, case, sabes? Con unhas bases, como ten a xente que fai impros, non? Que teñen unhas palabras clave, ou teñen así unha idea, bueno, imagino por que me contaron algúns, non? E tal, iso era unha aventura absoluta. Es decir, eles improvisaban. Improvisaban no todo, obviamente, pero sí, adornaban, non che daban exactamente o mellor a palabra clave ao final, falo por Castro, non? Por Zaera, pero non importa, porque estaba vivo, estaba moi vivo aquelo, e Mareas, como digo eu, guindou a parede, non? Eu no programa que fago con Luis Tosar, digo, non, que Mareas o que nos fixo é facernos parte. Eu basicamente tomaba máis café, desde que se emitiu Mareas tomaba máis café, porque todo o mundo dicía, ven tomar un café. Sabes? Entón era a bomba, porque claro, ías a casa da xente e tal, entón aprendín, claro, eu viña de traducción, vale? Traducción era estar pechada durante moitísimas horas dentro da túa casa, non? Eu vivía con outras tres rapazas que tamén estudaban traducción, unha delas era Rosa Moledo, e facíamos traduccións para Songasa, para un estudo de dobraxe. Entón estábamos aí, de portas para dentro todo. Eu dicía, pero eu como estarei facendo traducción co sociable que eu son? Porque eu, claro, o meu pai era así moi aberto, a miña nai era moi reservada, pero eu era unha persona moi aberta, entón dicía, eu que fago eu aquí entre catro paredes? Este non é mundo para min, non? Entón, claro, despois con Mareas xa te abriches, o que pasa que, bueno, o problema é que coincidiu mal tamén porque morrera meu pai e tal, entón aí colisionou o mundo, non? Despois de Mareas, houve moitísimo tempo que traballei moitísimo, pero as partes así de pregóns e cousas así que me ían vindo, sobre todo ao principio, non os aceptaba porque eu estaba en guerra comigo mesma, preguntándome por que marchan os heróis teus, non continúan vivos cando outra xente, bueno, estas reflexións cun fai que non valen para decir de botóns para fora, non? É así, pero despois de Mareas, de abrirte ao mundo, non? De abrirte ao mundo, é dicir, empezas a sair do cascarón, porque eu realmente, sí, estivera en Suiza, pero realmente non estaba viaxada, non tiña tablas de ningún tipo, entendes? Entón, despois de Mareas, que te abres moito a xente e tal, despois xa foi unha voraxine brutal. Entón, estaba en Mareas, estaba en Hadas para Siempre, unha serie para Antena 3. Estaba, despois empezou a época de Avenida da América, de O Rei da Comedia, que dai saiu David Amor, Isi, bueno, e tiñamos convidados de flipar, tiñamos a Leo Basi con 11 tartas, así de grandes, no plató que non las tirou a todos, ali, bueno, foi fantástico, o sea, momentos de comedia total irrepetibles. Bueno, en definitiva, que dormían nos taxis. Entón foron unhas épocas brutais. E agora, se teño que dicir algún momento así algún momento bo deste confinamento foi, bueno, bo, a ver, con matices, porque cheguei a estar na casa e digo eu, ui, canta xente vive aquí? Porque pa mí que vive sete mulleres, non sei onde tantas cousas carrexei. Porque era, é roupa, é libros, é guións. Mira que fun tirando cousas. Pero é que, de repente, deime de conta agora, estes días, que non preciso tantísimas cousas. Vou ter que vender caixas e cais, vender ou colocar ou regalar, porque algunha xente xa lle regalei carros de roupa. Quen di carros de... Bueno, moitísima xente me está mandando mensaxes de WhatsApp, porque non deben de saber que estou aquí. Entón non paran de chegarme tanto mensaxes como videochamadas, como non sei que... Non saben que estou en directo. Bueno, vale. E tal, entón, doume de conta de que me pasei moita vida correndo. Desde entón, non parei de correr, de facer moitísimas cousas. E realmente, durante os últimos 5 anos que estiven facendo o pasaporte galego, tampouco deixei de correr. O que pasa é que
Claro, o producir, ti escribes, ti preproduces, ti viaxas, ti presentas, ti pechas, ti pagas o hotel, ti colles as facturas, ti vas a asistoría, ti estás en montaxe do principio ao final, ti entregas a cinta na tele, ti colocas as músicas, seleccionas as músicas, pides os dereitos, se, é dicir, os dereitos non, se preguntas se podes utilizar ou non. En definitiva, que estás en cada milímetro, en cada subtítulo, en cada palabra, en cada imaxe de ese producto que vai para a televisión. Amarás, ¿no? Porque como hacer tu creación es un fillo, ¿no? Por decirlo así, pero también por lo que estás contando tuvo que ser una carga muy grande, ¿no? Que tienes que elevar. Mi nai siempre me decía, ¿qué necesidad de tes de hacer algo que te haga sacrificar tanto? Esto, hay una cosa con los proyectos o con las iniciativas que te tomes en tu vida. Isto é como un fillo, non? Pero non teño fillos, criei os de outros, pero meus non teño. Pero isto foi como parir. Entón, o bo de pasar empíricamente por unha experiencia así é que te formas en directo, que te estampas en directo, que te sacudes en directo e volves a poñerte en pé, erguerte, camiñar, e despois xa ninguén che pode dicir calquera cousa porque a túa opinión é unha opinión formada e xa empezas a ser voz autorizada do, polo menos do que ti fixeches. Se está ben feito é teu e se está mal feito tamén, pero non tes a quen lle botar a culpa, pero tamén por fin tes algo teu, porque eu tiño unha sensación de que sempre no meu traballo tiña que falar por boca de outros, non? O guión dancho e faz falas por boca de outro, interpretas eses personaxes con todo o teu corazón e con todo o teu ser, e dáslle moitas cousas, regálaslle moitas cousas que son túas, pero sempre non son textos teus. E eu necesitaba, para autoafirmarme como persoa e como individuo neste planeta, necesitaba facer cousas de meu, non? Para gañar seguridade, sobre todo, non? E agora teño moitísima máis seguridade, o que pasa que agora estou intentando voar polo espacio exterior, intentar entrar en Galiza, pero ainda non estou entrando, porque estou moi missing, estou desaparecida do mainstream, como che poñe eu aí, que non, da corrente, non? Pero eu creo que non che fai falta estar perdida, porque con só aparecer todo mundo xa sabe quen és, é dicir, non... É dicir, non te falta presentación. Eso é unha cousa moi boa que tes. É dicir, todo mundo sabe que é Isabel Blanco, non fai falta que ninguén te presente. Eso é unha chulada. Como se por alá. Unha chulada, ni máis ni menos. No, é unha cousa moi bonita que me pasou. É un regalo, sabes? Porque se ti te pos atrás... teño un amigo que escribiu un libro que decía... Anxo Pérez, non? Que tamén lle fixe un pasaporte galego, un rapaz de Fisterra. Entón, el decía que se unha meiga, unha pitonisa pa un libro, pero realmente unha meiga, ti sabes que na illa había unha cota bascartes que acertaba moi ben. Claro, eu nunca creo nestas cousas, pero despois, cando te abandonas a fantasía, venga, contame cousas, non? O sea, que tamén queres que a vida te sorprenda, non? É que se detrás desa montaña se din que hai vida extraterrestre, eu quero creer, non? Entón, que me vou moito polas ramas, pero que me regalou momentos moi bos o ter feito algo como desde a Repanocha, pasando por Marías Vivas, pasando despois por un franco 14 pesetas, que ao final foi conectar xustamente coa irmandade coa que me quero irmanar, coa que quero estar cerca, aperto, conectada, dado que, despois dun franco 14 pesetas, que estivemos polo mundo falando da película, convidados en festivais e demais, tamén nos institutos Cervantes, dando charlas sobre a condición de sentirse sapo de outro pozo, non? Sendo emigrantes e demais. Pero claro, eu vivía nunha doble vertiente. Por un lado, como actriz, non? Pero ao mesmo tempo como filla de emigrantes. Que Carlos Iglesias tamén é fillo de emigrantes e fomos os dous da man, non? Fomos os dous da man para lá. Eu levei producción nesa peli.
Co pasa que o que máis me luciu foi facer de Ana, non? Ese papel foi moi, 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 moi agradecido, non? O papel de María en Mareas Vivas, o papel de Hanna, son mulleres que eu admiro brutalmente. E eso sí que a profesión me fixo ese regalo, foi unha oportunidade maravillosa. Estuve dando conta que iso, levamos 40 minutos e ainda non che fixe ninguna pregunta do que mandou a xente, é moi forte. Pues cando normal é que aparezan as preguntas. Vago unha pregunta que mandaron por privado e que ten que ver moito con introducirse, non, dentro de Mareas Vivas, porque algo que caracterizou, creo eu, a Mareas Vivas foi que na TVG, non sei se por primeira vez, había unha producción onde os protagonistas tiñan unha variante dialectal moi marcada, moi diferenciada do que se escoitaba antes, que era un galego así moi neutro, que moi poca xente se identificaba, non? E pregúntame se a ti, non, falar con Geada e con Seseo, pois iso, che gustou ou tiñes un gusto especial por falar, non, con esas variantes dialectais tan marcadas, que estes son propias túas, claro. Claro, ti sábelo. O Seseo explosivo non era meu, pero todo demais sí. Entón, ti sabes o que é falar o idioma dos vellos? O idioma dos vellos que non había que falar, porque claro, cando eu presentaba a Repanocha, cando traballo como presentadora ou así, claro, miña avoa, pois, miña pobre, agora o mellor non tanto, non, pero moita xente di, ah, sí, mira que ben fala, pero fala un idioma. Eu non lle podo falar así a xente da illa, por exemplo, en Santa Coma, non podo falar ese galego, porque dirán, este tonta perdida. Xa o digo igual, pero bueno. A mí cando se me escapa un moito, un oito ou un moi, en plan, ui, que fino es. Sí, sí. No, pero xa non conectas. Din, ai, mira que richado, ou mira que home fixo, fillo de Tanís. ¿Sabes? Sí, sí. Pero chao. Non conectas. Non che van contar un segredo porque non é da familia. Sí, sí. Se non lle metes geada un ditongo, ui, non... No, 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 no. Eres fake. Eres fake total. Non te vas a saber. Sí, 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 totalmente. No, pero este é un flipe, que ti estés facendo unha entrevista, buah, eu flipo moitísimo. Bueno, ois, vamos a atender aquí as preguntas, porque senón dabe moita rabia, non? Sí, é que mandaron un montón, e claro, non che pasé ninguna, estou lendo. Porque habrá moitas preguntas, non sei. Non sei se a podes ver, cal foi o momento máis divertido da túa carreira profesional? Cal foi, perdón? O momento máis divertido. Da miña carreira profesional. Se te lembra. Preguntei onte a Tobriñán e dixo, por que me facedes estas preguntas? Claro. É que hai moitos, moitos momentos. Bueno, por exemplo, xa o dixen antes, traballar con Miguel de Lira era non aguantar, era morrer. Con Tobriñán traballei unha vez en efectos secundarios e non podíamos, eu non podía mirar os ollos, xa, era imposible. O sea, porque era, claro, o ataque de risa está moi ben, pero se tens 45 persoas esperando para que ti pares de rir, tampouco se trata, non? Entón, o respeto está aí, non? Entón, pero tamén che vou contar. O de máis risa, sí, pero o máis triste é que cando me secuestraron a filla eu tiña que chorar e todo o mundo partíndose o cu da risa en Mareas, capítulo 40, creo que era, e tal, todo Dios escarallado da risa, eu chorando, e dixo, jolín, un pouco de empatía, así que me disculpen os que me rin, se me rin alguna vez de máis, e alguén me tivo que esperar, porque a mí tamén alguna vez tamén más fixeron pasar, non? Pero bueno, non os mesmos, a verdade. Pero así, momentos de risa ultranza, foi unha vez en O Rei da Comedia, que eu presentaba, estaba David, Amós, estaba Isis, estaba, bueno, unha chea de xente, Bea, bueno, un montón. Entón, Leo Basi empezou a pasearse cunhas tartas polo público e empezou a decir, yo veo a la gente aquí en el público y cuando yo paso, yo hago un ejercicio del culo, porque si estoy cerca, tienen el culo estrecho. Y si me alejo, lo tienen suelto. E tal, eu morría de risa, pero claro, que pasou? Te lo juro, me salía, porque claro, cando estamos así demasiado coloquial, salen estas cousas para reforzar, ¿no? Entón, despois, claro, ele levaba as tartas, e eu ríame moitísimo, porque me parecía unha barbaridade que levas tantas tartas,
porque tiña moitas para repartir, se non me toca, me seguro. Entón, xa estaba en tensión, non? Pero el acabou estampando tartas a destos e nestos, despois, cando eu tiña que despedir para a publicidade, veo e boom. Mira, ese día, despois, eu seguí presentando coa tarta na cara, pero todo estampada, mira, foi demais, morrer de risa, morrer. De verdade que en O Rei da Comedia foi un momento, mira que foi un programa que realmente non computa moito na miña carreira, pero foi un momento moi, ese foi un momento moi moi divertido, non? De risas todo, bueno, máis divertido foi eso, o máis, despois tamén foi moi divertido unha vez que fixamos cámaras ocultas na Repanocha, eu tiña que facer de vella, non? Entón, íamos unha furgoneta diante, un furgón con cámaras e tal, e o cámara ia grabando, e detrás ía Tacho, vale? Sí. E Tacho ia, facía de taxista e eu ía no maleteiro. El facía de que el tiña que ir buscar a un cliente, entón, cando subía o cliente, pois contáballe que levaba a súa nai aí detrás. E tal, pero un día foi unha cousa que se liou demasiado, porque el tiña que ir buscar unha... tiña que ir buscar a un tipo que estaba espido completamente, pero con calcetíns blancos e zapatos, e tiña que salir dun portal e meterse no taxi del. Vale? E eu salvaba un cliente dentro. E o tipo tiña que subir o taxi para darlle a sorpresa ao cliente que estaba dentro, non? Bueno, entón, casualidades da vida, que donde ele estaba arrimado na beira da carretera, en Ourense, diante do Hotel Princes, diante colocouse outro coche, un 405, creo que era, un Peugeot 405. Entón, colocouse diante un coche idéntico. Entón, o tipo que ia espido con calcetins, resulta que subiu ao coche de diante, e o coche de diante viu un tío espido e non lle abriu a porta. Entón, mira, aquilo foi grabado, foi moi gracioso de Dios, e tal, despois, ao final, subiuse, claro, o señor que estaba dentro do taxi con Tacho non entendía por que Tacho estaba esperando a que entraran a subida. Pero chegouse a emitir. E chegouse a emitir, mira, aquilo foi... Mira, é unha pena moi grande porque, claro, os programas da Repanocha non están en internet. Non existen. Só hai un momento de alguén que colgou, que alguén se preocupou de subir, un momento que participaron aí, esa está, pero bueno, esos momentos foron inesquecibles cando facíamos cámaras ocultas, porque aí é que non podíamos máis coas risas, das situacións cómicas que se daban, que Tacho ia co cliente dentro do coche, entón, ás veces, ao mellor, estábamos nunha cidade que ele non controlaba, entón, nos íamos diante marcando o camiño, porque a xente subía ao coche e decía, léveme, eu que sei, a Juan Flor. Había un cliente que lle decía, léveme a Juan Flor, dunha das calles máis importantes de Coruña. Entón, era un gag que ele non sabía onde era Juan Flor. Non decía, ah, pois non sei esa rúa, onde está esa rúa, non é daqui. Entón, o cliente decía, pero como non, non. O sea, usted lléveme, por favor, a Juan Flores. Entón, Tacho decía que non, e decía, ah, xa sei, ah, non, esa rúa ahora cambiou, chamanlle rúa de Arsenio Iglesias. E o cliente que estaba completamente flipado, non? Entón, un día, ia con un cliente deso, o cliente estaba super mosqueado, e no medio, claro, Tacho estaba nervioso, e de repente perdiu-nos de vista nun atascazo impresionante, entón empezou a inventar unha clave, porque tiñamos unhas claves para comunicarnos, e decía, clave visual, que non existía, dicindo, donde coño estabes, que desaparecestes aí, non? Ostras, foi moi divertido. Non pasaches mal ti, Non, eu a nada que podo paso ben. Totalmente. Xa me encargo eu, entendes? Mato por unha risa, oiches. Mato por unha risa, verdad que sí. Mandaba que tamén outra preguntinha por aquí. Sí. Se despois de Pasaporte Galego, prefires diante ou detrás da cámara? Pois, sabes que pasa? Mira, eu amo estar diante da cámara como actriz, non? Pero despois de estar detrás, amo a creación. Entón, vai ser moi difícil renunciar a estar só diante.
E realmente, pois pivotarás a medida que os proxectos che vayan surdindo, non? Pero outro día, Julio Otero facía unha entrevista a Concha Velasco. E Concha Velasco, que xa ten esa idade na que se pode decir o que aún lle veña da gana, como lle xa é da gana, como dicía Miguel de Lira, decía, yo ya solo quiero ser protagonista, decía ela, non? Home, a verdade é que di unha verdade como un puño, non? Porque é verdade, o sea, un xa non quere, eu hai pouco, hai uns anos, non? Estaba facendo unha serie, e non estaba sentindome realizada con ese papel, era un papel que denostaba moitísimo, que deixaba a muller en moi mal lugar. Eu dicía, non me compensa levantarme na illa ás 4 da mañán para chegar a plató ás 6 menos 10, maquillarme, pasar todo o día en plató, e así todo o ano, para non facer algo que lle sexa útil a alguén que o estea vendo. Eu aquilo vía que non era regalarlle nada a xente, nada bonito. Entón, aí é cando ti dis, bueno, pois toca outra vez empezar de cero, non? Comezar de cero, reinventarte, di, e que fago? Que fago? Porque claro, o sea, era traductora, xa non. Era presentadora, xa tampouco, porque empecé como actriz, e ti, e somos moi dados a etiquetar nesta sociedade. Entón, como que de repente, isto non é Estados Unidos, vale? Entón, a mentalidade tampouco é de Estados Unidos. Entón, non podes facer de todo. Porque basicamente, sí podes facer de todo, pero tens que, ou tens amigos millonetis, ou senón tens que intentar saber como abordar os proxectos, que iso é outra cousa tamén que se ten que aprender. Entón, de repente, empezas de novo de cero como productora. Entón, dixía, guau, tío, o sea, a min encántame todo, pero agora, desde que sei o que é, agora que mordín ese veneno, agora seguramente que detrás da cámara farei cousas, pero cousas eu só podo estar en cousas das que saiba falar e das que controle. Se non é mellor non meterse, porque eu un pasaporte galego non sabía como facelo, pero si tiña unha historia que contar, tiña un xeito de que contar, e nacíame contar, non? O sea, un ten que facer aquilo que saba, como din na nosa terra, que saba facer. Preguntan, me han hecho una pregunta que creo que ti saberás por onde vai. Eu vou xa poñer, a mellor non sabes nin de que vai a ir, pero cando volverás a subirte a un tellado para ter cobertura no móvil? Non sei, non vou a decir que na mandou. Non dis que na mandou. Bueno, eso foi, mira, é que eso foi en Casa Manola. A ver, é que, sabes que pasa? Mira, despois de moito tempo, cando xa diste, bueno, a vida non sorprende todo o que a un lle gustaría, non? Entón, sempre agradecín eses momentos nos que a vida me sacou dese momento no que eu pensaba que todo estaba escrito, pero de repente sorpréndete. Entón, sorprendeu-me un día unha chamada de Reixa para facer unha serie que se chama Casa Manola, que facía dunha hiperpijísima que eu disfrutei tanto. E decíasme que momentos divertidos. Bueno, ese foi o máis. Eu facía dunha hiperpija que non entendía a xente rupestre, chamaba lle ela o personaxe, non? non entendía a xente da aldea. Entón, aquel contraste a mí prestoume tantísimo. E, entón, nun dos capítulos, tiña que buscar cobertura no tellado. Aquelo foi total. Mira, aquela serie foi... Maltratárono moitísimo. Ainda teñen moitos capítulos sin emitir, tiñemos moita audiencia, moita da que din agora que tivo moita audiencia, pois non tiñen máis ainda daquela. Pero non sei, empezaron a bailar moito. A historia é que se ti fidelizas e ti acostumas a xente que Insta en galego está a todas esas horas, nunha hora concreta, todos os días, a xente, pois, acaba vindo, entrando ou saindo, porque, claro, nesta hora tamén hai moitos outros directos, pero, bueno, que a xente acabas fidelizando. Pero Casa Manola tivo esa mala sorte. E eu fun super fan de Javi Camino, que era o director, era super fan daqueles guións, de Xeche Carmona, bueno, un montón de xente, e sobre todo de cada un dos compañeros que estiveron nesa serie, que era, bueno, un flipe total. O sea, era... De verdade, eso era traballar disfrutando moitísimo.
Despois, cara, ao final, pois a cousa mudou bastante e tal, pero os primeiros, as primeiras dúas, tres temporadas foi unha maravilla, unha maravilla. E dábanse esas cousas. Como estar cunha ovella, dormir cunha ovella, unha cousa así moi moi limítrofes, sabes? De humores a nivel dios. Bueno, ese, ¿dónde se emitía? Emitíase en Televisión de Galicia. Espero que a repitan agora, o sea, que repitan, non, que por lo menos poñan os capítulos novos, que sae unha amiga miña, compañeira habitual de andanzas teatrais, Isabela Hermida, que é un amor co que me entendo moitísimo. Estivemos 5 ou 6 anos facendo teatro xuntas e volveremos, claro. Ela fai aí un papel tamén fantástico dunha pitonisa, unha meiga destas maravillosas. Pero bueno, que aínda non se emitiu, a ver se a poden poñer. Pois sí, pois sí. Pareceche, sabes que non sei se seguiches algúns directos que estive facendo, pero hai un problema con Instagram que levamos unha hora falando. Xa. Estaba pasando, é que me botaron moitísima bronca. Porque, claro, dixerme, home, está moi ben que pases o tempo, porque con outras persoas estuvemos, con Kiko da Silva, acabamos ás 12:15 da noite. Normal. claro, pero é que todo o que decía gustaba, é dicir, como, claro, por favor, cuéntame mal, non? Era como para... Así que, se che parece, que podemos facer para despois rematar, que non nos corte Instagram, apagamos o directo, porque se vai cortar xa, e volvemos a iniciar e volvemos a comenzar un ratiño máis. Ah, vale. Entón, agora colgamos. Sí, agora a xente que nos está seguindo, pois volveremos a conectar outra vez no directo.